partes do peón son pirucho, capa, barriga e ferrón. Hai 3 tipos de ferrón: o ferrón de tope, o ferrón de bola e o ferrón de punta. Eu chamo-me Andrés. Vou falar un pouco do vocabulario do peón. A ver, isto chamase piola. É unha corda feita de lá ou de calquera outra ferramenta que se utiliza para enrolar o peón e para bailar. A ver, cando o peón o bailas e se queda quieto, eso chamase busaina dorminte. Unha busaina é un tronco feito de madeira de buso. O buso é unha árbore. Cando non se está quieto e non é busaina dorminte, se move, eso chamase campanea. Agora vamos falar das averencias co peón. Por exemplo, bailar cunha man, facer ascensor e facer a serra. Para bailar unha man, tes que bailar o peón, darlle unha volta e levantalo a man. Para facer ascensor, tes que bailalo, darlle 2 voltas e levantalo e sube como un ascensor a man. E para facer a serra, tes que bailalo, dobrar a corda a metade e pasarla por o peón. E así te sube a corda. A ver, eu vou falar un pouquiño dos solos. Vou explicar dous. O bezo, o solo do bezo. Fanse 2 liñas no chan, como esta e esta. No medio ponse unha moeda, unha chapa ou calquera cousa. Un pouse nun lado e outro no outro. Deste lado, por exemplo, se estás neste lado, tens que intentar dar a moeda ou a chapa e que pase para outro lado. Se pasa para outro lado, esa moeda queda chapinha. O turbo faise un círculo no chan e faise triángulos máis pequeninos ou máis amplios. Nesos triángulos, depende da amplitude, se ponen os números. Os máis estreitiños ponse máis números limitados do 1 ao 10 e os máis amplios máis números máis baixos. Tiras o peón ao círculo, se te queda un número 9, pois ti tes 9 puntos. Agora vai vir o avó de Lucía a explicarnos as cousas que facía de pequenos co trompo. Son o avó de Lucía, que está aí moi coloradinho. Hai un pouco máis de vergonza co abuelo, claro. E contarnos algo de cando era novo, como bailábamos o peón daquela, os peóns que había, nós chamábamos de trompo, que non ben é a palabra trompo, non? Refieres ao mismo, non? A busaina, máis a borracha, todo eso, non? Máis a peón. Entonces, non había como estes trompos que hai agora, de coronilla, estes de coronilla, estes nós chamábamos de muller, daqueles tempos. O noso auténtico peón non se vendía en comercios. Había un gaiteiro, un señor que traballaba, facía gaitas. Non tenía a partilla de madeira? Non, iso non vale para iso. Iso facedelo ahora porque vos dá a gana ou vos enseñamos así. Enganchaba aí, pero non é así. E facía o señor que se chamaba Basilio, na Rua San Pedro, onde me criei eu. E facía os aparellos de madeira das gaitas. Era Zarzúa, fai pouco que morreu, e fixeron un homenaje fai pouco. Eran de madeira de buxo, os troncos, o chaco, que non eran destes. Porque estes, se xogábamos ao xogo que facíamos antes, o que comprabas o trompo ali, facía xo. E levaba un ferreiro, que había en Caramuniña, sabedes onde é, non? Caramuniña, detrás do Museo do Arte Contemporáneo, por ali. E facía unha punta de ferro, quentaba e metía a forza aí na madeira esa. Como esa madeira moi dura, non se estropeaba, quedaba aí, metía un agua para que enfriara a punta, afilaba e facías unha punta, pero grande, e afiladiña. Entón xogabas, como chamábamos nós daquela, os bechos. Poñíamos unha señal
quedara máis lexos da señal esa, era o que chepaba, deixaba o seu tronco ali. E pois nós tirábamos a ese tronco a facerlle vechos, que a punta afilada que tiña, a facerlle marcas. Se non lle dabas a primeira vez o tirar, tiña que coller ca man e deixabas o que era encima. E se non lle dabas de ninguna das veces, o outro salvábase e quedabas ti. Se xogábamos con este, se algún se chepaba, quedaba ali, estes fentíamos, abríamos ao medio cos outros, ca punta que levaba, a vasca forza que tiña, porque o buxo era unha madeira moi dura, que xa sabedes como cal é a madeira do buxo, non? Tarda anos en facerse, e depois outros tantos anos ou máis en secar para poder traballar, senón non se pode traballar. Está verde, e máis ese tronco, abro ao medio, está o corazón, e mentras non abra, non vale para traballar. Entón, así, e xogábamos a eso, depois xogábamos outro xogo, que facías o redondel, como di este, pero sin números, o redondel na terra, claro, había terra, porque aquela non se pode xogar en ningún sitio, porque todo é pedra, non? Entón, aí non se pode tirar con forza ao tronco, porque ca punta estropease. E xogabas ao redondel, tirabas, se quedaba o tronco ali bailando, e todos tirábamos a darlle, e salía, porque para ese xogo tíamos un tronco un pouco máis largo, que ao acabar de bailar, empezaba a cabecear, e salía por fora do redondel. Se non salía, pois quedabas ali. Era máis que así, era esos os xogos que había. Facíase un nudo aquí abaixo, enroscábase na punta así, e non escapaba nunca. Porque, claro, o tronco que usábamos nós non tiña nada desto. Nada, absolutamente nada. Entonces, por exemplo, se ten a miña neta e o trompo dela que non traería, das dúas netas, se ven como está, que está con un nudo, que se pon así, e un nudo aquí abaixo de todo, enróscase e non escapa nunca. Por eso, isto é de adorno nomás. Vale. Proba, para ver vos como bailamos o tronco. El vai facer a seda, e eu vou subir a mano. Se non fate Pois imos contar un conto moi especial.